Ola, sí. Partiríamos da mesma presentación pola mañá ou podemos cambiar de presentación e facer unha sobre desenvolvemento. Como a presentación... Como estaba vendo antes que o foco estaba no emprego, podían ser válidas calquera dos dous enfoques. Enfoques que sexan máis globais sobre políticas de desenvolvemento que buscamos cando facemos políticas de desenvolvemento, ou pode ser volver á presentación da mañá en esencia sobre desenvolvemento e turismo especificamente. Como isto foi un pouco sobrevido porque Roberto San Martín non pudo vir, pois vamos facendo as cousas así participativamente. Entón, a pregunta é como están ustedes? No. A pregunta é desenvolvemento ou turismo e desenvolvemento? Turismo e desenvolvemento. Bien, por aclamación. Ben, pois se vamos a falar de turismo e desenvolvemento, o primeiro que necesitamos é unha noción de desenvolvemento. Se non temos unha noción de desenvolvemento, resulta difícil avaliar cara a onde nos diriximos, que é a cuestión con este tipo de políticas. Se non tuviéramos unha noción de desenvolvemento que nos orientara, unha das cousas que nos poderían pasar era que confundíramos desenvolvemento e crecemento económico, e son dúas cousas distintas. Que exista crecemento económico non quere dicir que exista desenvolvemento, non quere dicir, en definitiva, que o conxunto da sociedade se beneficie de ese proceso de esa actividade económica. E, ao final, unha das cousas das que solemos esquecernos no ámbito da economía é para que. Para que existe unha actividade económica e acabamos tratándoa como un fin per se. En realidade é algo instrumental para acabar conseguindo a satisfacción das necesidades de unha sociedade, en este caso unha sociedade en concreto, que é a compostelana. Entón, estas tres definicións que temos aquí de turismo e desenvolvemento, nos achegan matices que en conxunto nos permiten completar esa noción de desenvolvemento que nos sirve de guía para tratar que tipo de desenvolvemento queremos en Santiago de Compostela. Temos un proceso de planificación estratégica participativo e necesitamos os conceptos que nos orienten en esa participación. O primeiro dos conceptos que tiñamos era o de Vázquez Barquero, que fala de desenvolvemento como un proceso de crecemento e cambio estrutural que se produce como consecuencia da transferencia de recursos das actividades tradicionais ás modernas, do emprego de economías externas e da introducción de innovacións, e que xera un aumento do benestar da poboación, sexa da cidade, da comarca ou da rexión. De esta definición, o primeiro que me gustaría resaltar é que sinala o desenvolvemento como un proceso que conduce ao aumento do benestar. Se deste proceso non se deriva, e este é o primeiro elemento para a nosa guía que temos, non se deriva unha mellora do benestar da poboación, entón non estamos falando de desenvolvemento. No caso do turismo, que é unha industria particularmente vista no contexto contemporáneo, sobre todo cando nos toca a nos facer turismo, esa é a parte que máis nos gusta, é unha actividade particularmente ben valorada. O turismo, en principio, non xenera fumes, non ten apreciablemente grandes contraindicacións, grandes externalidades, grandes males. Sin embargo, cando empezamos a reflexionar como el, vemos que aparecen algúns problemas. Calquera que pase por Santiago de Compostela o 24 de xullo sabe a que tipo de problemas podemos falar. Por exemplo, unha gran ocupación de espacios públicos. Hoxe en día, cidades como Venecia
se convertiron no paradigma dos problemas que pode generar o turismo para a poboación local. Unha das cousas que é máis difícil de atopar en Venecia son venecianos. Unha das cousas que podes atopar facilmente son xaponeses xubilados, tamén na Toscana, bastante frecuentemente, que teñen un nivel de renta moi elevado e que poden pagar os carísimos pisos que existen en Venecia. O que é máis difícil é atopar venecianos. E aquí surge un dos principais problemas con iso que se deben chamar turismo experiencial. Viaxa como locais, etcétera, etcétera. O problema é que necesitamos locais. Necesitamos os locais para o turismo e determinados procesos tenden a expulsalos. Entón, un dos retos que plantea o desenvolvemento en materia turística é como conciliar esas necesidades dos locais con esa satisfacción das necesidades dos turistas que veñen buscando novas experiencias, novos aprendizaxes, novos paisaxes que observar. Outra das ideas que está aquí e que é bastante suxerente para discutir é a idea de innovación. O desenvolvemento pasa sempre pola introducción de innovacións. Por que a introducción de innovacións? Porque participamos en mercados competitivos. E a ferramenta para manternos competitivos dentro deses mercados sempre é a innovación. E a innovación responde a máis de todos os problemas en economía, que é o incremento da productividade. Se non conseguimos incrementar a productividade, se non conseguimos ser máis competitivos, estamos fora dos mercados. Cal é o problema? En que a innovación se convirte en un lugar común. Todo o mundo sinala que alguén, os outros, deben innovar. Todo o mundo sinala, deberíamos ser máis innovadores. Innovadores en que? Innovadores como? Como se innova? A resposta é sincera, en realidade. A vos, onde se vos ocurren as mellores ideas? Donde? Na ducha? Aí xa me rompiches a estrategia. Na casa. Sodes innovadores solitarios, entón. As ideas que máis vos divirten, que máis satisfeitos vos deixan, son as que se vos ocurren na ducha e na casa. No traballo. De festa. Cando aparecen as boas ideas nos bares. Cando empiezas a estar lanzado, estar así, alguén di unha cousa, o outro sigue, a cambia, propón algo, empeza esa regueifa, vacile, van surdindo, un tira de outro, e a idea que ao principio era trivial, al final la liamos parda. Que a innovación en realidade acontece exactamente igual. Cando aparece a innovación? Cando uns empezamos a tirar de outros, cando alguén propón, o outro sigue, tira, matiza, enriquece, pon por riba, cambia, etcétera, etcétera. A innovación aparece. Entón, ideas ou elementos necesarios para ese proceso de innovación é que exista diversidade, que existan espacios donde nos podamos relacionar con outros, donde podamos intercambiar ideas, donde podamos achegar esa diversidade, donde coñecementos distintos se podan poñer en común. Entón, esa posibilidad de espacios de relación, de generar redes con unha certa variedade de actores é unha parte fundamental. A idea de, por exemplo, cando as virtudes dos viveiros de empresas. Os viveiros de empresas son unha das políticas máis comuns en estes anos de crise e na que se senalou particularmente a falta de espírito emprendedor dos jóvenes españoles, mira que sodes peculiares, como unha das causas da crise. Unha das políticas que tendeu a poñerse en marcha son os viveiros de empresa. E, curiosamente, nos viveiros de empresa as dúas cuestións máis esenciais son as menos aparentes. O de menos é a infraestructura. O de máis é o que pasa antes e o que pasa fora. Que pasa antes? Un plan de empresa. Por que as empresas dos viveiros de empresa sobreviven máis e mellor? Entre outras cousas, porque teñen axuda, apoio e estímulo para facer un plan de empresa. Por que funcionan mellor? Entre outras cousas, polas redes. Porque o proporciona o viveiro de empresas non é tanto o local, que, insisto, é unha cuestión trivial, non é tanto os servicios, que é unha cuestión trivial que non afecta a competitividade desas empresas, son as redes.
é atoparse con iguais. Cando tes un problema, non sei como facer isto, non sei como recurrir, me pasa isto, non encaixo. Falar de cuestións que son a veces profesionais, a veces personais, a veces de outro tipo, esa posibilidade de discutir as ideas con outros é unha das cuestións máis fundamentais do plan de empresa. Por tanto, a innovación son redes e intercambio de coñecemento e posibilidade de cooperación, e por aí xurde o proceso de innovación. Si a innovación se pudera dirixir, si alguén pudera decir la innovación va a ser esto, non sería innovación. Por tanto, que entramos en un proceso de difícil predicibilidade no que non o que podemos facer é abonar o terreo, o que podemos facer é introducir esa diversidade, o que podemos facer é fomentar esas redes, o que podemos facer é establecer esos diálogos e probablemente, se o conxunto das políticas públicas acompaña, se producirá ese proceso de innovación que estamos desexando. Que fan as políticas públicas? Establecer incentivos, guías para que a xente actúe en determinadas direccións. Ese é un dos papéis fundamentais do sector público. Non é tanto producir, sino guiar a través dos incentivos que poda establecer, generar debates. Cando poñemos o foco en determinados, igual que pasa en esas conversas nosas, empezamos a falar de este tema, e o tema se volve importante, e acuden actores que saben dele, e enriquecen o debate, e entonces a partir de aí vamos generando as ideas que necesitamos para o proceso de innovación. Engadindo sobre isto, Ferriño, un catedrático da Universidade Técnica de Lisboa, decía que o desenvolvemento é un proceso de dignificación dos homes, aquí a cousa do xénero non está moi actualizada, polo seu enriquecemento moral, intelectual e material, acompañado de unha amplificación paralela da súa participación social. Non existe desenvolvemento se non podemos decidir sobre ese desenvolvemento. Non existe se a cidadanía non se involucra, non existe se a cidadanía non é parte. Non existe desenvolvemento en términos de monarquías absolutistas actualizadas a procesos máis ou menos contemporáneos. Existe cando podemos decidir sobre o uso dos nosos recursos. Eso é unha das características do desenvolvemento. Como queremos utilizar os recursos que existen en Santiago de Compostela? Qual é a mellor forma de utilizar os recursos de Santiago de Compostela? Non existe ni siquiera o plan de desenvolvemento se non existe a posibilidade de facer equipo. Queremos que a sociedade de Santiago de Compostela sea parte de ese plan de desenvolvemento, queremos que sea un asente activo, queremos que axude os turistas a disfrutar de esta cidade, queremos que sexa parte de outras estrategias, debe ser consultada. Non hai nada máis demoledor que a resistencia pasiva de aqueles que non se sinten partes dos procesos. E temos que involucrar a cidadanía, temos que facela parte, temos que respetar tamén aos seus lugares sagrados, as súas liñas vermellas, os seus valores, temos que involucrar aos funcionarios, deben ser parte do plan, debemos involucrar aos asentes políticos, sociais, etc., hasta facer que o conxunto do territorio xogue en equipo, que o conxunto do territorio sexa un actor dentro dese plan de desenvolvemento. Por tanto, os procesos de consulta, participación, información, decisión, deliberación, etc., son indispensables. Portela, tamén portugués, en este caso de Tras os Montes, decía que o desenvolvemento se refire, e esta é a definición de desenvolvemento sostible, a melloría da calidade de vida individual, interpersonal e social, e que será todo movimento que conduzca a relacións equilibradas e armoniosas e que ten sentido falar de un desenvolvemento ecolóxico que respete a noción ou que, integrando a noción de un desenvolvemento económico que respete os límites da natureza, das necesidades das xeracións vindeiras e que combata as desigualdades sociais. No caso de Santiago de Compostela, por exemplo, non existen presións significativas no turismo sobre os recursos naturais, non temos presións elevadas sobre a auga, non temos presións elevadas sobre recursos ambientais especialmente valiosos, pero o noso entorno urbano é un entorno especialmente delicado, definido por a área que concentra a actividade turística, que é a zona bella. Por tanto, sí que existe unha necesidade de xestionar a zona bella, preservala para que siga sendo unha fonte de riqueza para as xeracións vindeiras, ou incluso algunhas xeracións que vexo aquí,
e que se incorporarán en breve a un mercado laboral que espero sexa máis favorable que o actual. Ben, unha das reflexións, o turismo se inserta en unha cidade concreta con unas condicións de vida concretas. E entón o que tratamos de facer aquí, unha das características é comprender mellor as características de Santiago de Compostela, de onde xurde o atractivo de Santiago de Compostela. E este atractivo podemos comprender mellor cando a comparamos con cidades similares, cidades galegas similares. Podíamos telas comparado con outras cidades históricas, en este caso eleximos algunhas cidades galegas. E as gráficas que temos aquí deixan bastante claro onde están as virtudes de Santiago de Compostela e onde están as debilidades de Santiago de Compostela. Isto o que fai pregar o concepto de cidades creativas de Richard Florida. Entón, tres dos elementos centrais aí, as cidades creativas, segundo Richard Florida, son aqueles que conxugan talento, tolerancia e tecnoloxía. Temos talento cando somos capaces, ou temos tolerancia cando somos capaces de acoller os diversos, comunidades distintas, grupos con características distintas e son capaces de vivir razonablemente. Temos talento cando temos recursos humanos altamente cualificados que son unha das bases indispensables da innovación e temos tecnoloxía cando temos capacidade de xestionar e invertir en I+D. Santiago de Compostela, donde destaca? Por exemplo, en algunhas cuestións que teñen que ver con calidade urbana. Destaca, por exemplo, en preservación do patrimonio, obviamente, moito máis que calquera de outras cidades galegas. Destaca, por exemplo, en tolerancia, en zonas verdes, que é unha das características que fan máis vivibles esta cidade e que además xenera espacios donde poden facilmente atoparse residentes e turistas. Parques como, por exemplo, o de Bonaval son recursos absolutamente extraordinarios. Non moitos parques consiguen ser un obxecto de visitas turísticas como pode ser o de Bonaval en particular, que é un parque extraordinario. Factores que teñen que ver coa dotación de recursos humanos teñen moi boas características en Santiago de Compostela en todos os ámbitos menos un. As tasas de ocupación que son relativamente reducidas en Santiago de Compostela. Por tanto, efectivamente, en cidades como Santiago de Compostela, tamén outras como Pontevedra, existe un reto en particular, doblemente ese reto, en particular de xenerar oportunidades de emprego, entre outras cousas, porque a diferencia de outras cidades en Santiago de Compostela, os empregos non se heredan. En Santiago de Compostela, unha parte, la mayoría, quero decir. En Santiago de Compostela, unha parte sustancial dos empregos son empregos na administración, que non se heredan, son empregos na universidade, que non se heredan, salvo error ou omisión, que los hai, son empregos no sector sanitario, nos hospitais, centros de saúde, que non se heredan, e, por tanto, iso quere decir que os fillos dos que vivimos ahora mismo en Santiago de Compostela e Hijuelas vivirán donde lles cabe. Entón, uno dos retos que temos en Santiago de Compostela é dotalos de motivos para permanecer aquí, de motivos que sexa un proxecto personal, de motivos que sexa un proxecto laboral, pero de motivos para permanecer aquí e radicar aquí todo ese capital. Unha das cousas que falla aí, efectivamente, o do emprego, e temos unha gran necesidade de acentuar esas estrategias de emprego. Que funciona moi ben, e este é un dos grandes elementos en Santiago, a tolerancia. Como medimos a tolerancia? Co que se chama o índice gay. Como conseguimos saber o número de gays en Santiago de Compostela? Non o sabemos. O único que sabemos é o número de parellas que se declaran do mismo sexo no censo de poboación e vivendas. Como a distribución dos gays é igual, en realidade, en todos os territorios do planeta, aquelas cidades onde máis de eles afirmen que son parella son as cidades onde existe máis liberdade para afirmar que son parella. Por exemplo, en Lugo non existen parellas de gays, o cual é unha cousa bastante peculiar. Que quere decir isto? Que non hai? No, que non o dicen. Por tanto, que non existe un nivel de tolerancia suficiente en esta cidade. Donde ese nivel de tolerancia facilita que máis porcentaxe de parellas de gays probablemente en realidade vivan máis, porque en ese sentido é unha cidade que é máis vivible, permite, tolera, acepta, estimula
máis a tolerancia. Ese é un dos grandes valores de Santiago de Compostela, ser unha cidade tolerante, ser unha cidade aberta, ser unha cidade estimulante, que nos permite eso, reforzar a estrategia de atraer talento, reforzar a estrategia de atraer diversidade e que sexa un soporte fundamental para estimular eses procesos de innovación, que permita manter o dinamismo, o atractivo, en definitiva, do conxunto da cidade. Donde temos máis problemas? Pois en dos puntos en fundamental. Temos problemas en ruido. De onde xurde o ruido en Santiago de Compostela? Da música nos bares? Non, do tráfico. O problema do ruido en Santiago de Compostela é o tráfico. Por tanto, e está asociado precisamente, se vos fixades, ao tema de mobilidade. Donde puntúa mal tamén en Santiago de Compostela? Mobilidade. A que se refire esa mobilidade? A mobilidade a pé, bicicleta, transporte público. Por tanto, en Santiago de Compostela é unha cidade onde existe ruido porque existen problemas de mobilidade derivados do transporte público. Melloraría sustancialmente a cidade se puderamos traballar en estes dous ámbitos. Ben, cuáles son, para situarnos, os produtos turísticos que temos en este momento? E isto tamén nos orienta sobre en que outros poderíamos traballar. Isto está sacado do plan de estratégico de turismo de Santiago de Compostela e vedes en amarelo que sei sobre todo os short breaks os que canalizan a maior parte do turismo, short breaks, turismo vinculado ao Camiño de Santiago, sexa turismo de peregrinaxe puramente, sexa turismo religioso. Esa son os elementos fundamentais do turismo. Qual é o problema? Que é un turismo que, si ben ten a ventaxa de ser pouco estacional, Santiago de Compostela, como outras cidades históricas, ten un turismo que se distribuye bastante ampliamente ao longo do ano. Estes meses que empezamos agora son os peores, novembro, decembro, xaneiro, febreiro, son os máis duros para o turismo en Santiago de Compostela, e a partir de aí o resto do ano se distribuye bastante ben hasta chegar aos meses do verano. Sin embargo, é un turismo que, está moi pouco tempo en Santiago de Compostela, un día de media en realidade, e que, ademais, como veremos a continuación, realiza moi poucas actividades. O vedes aí, un turista, da igual se é turista, a diferencia entre peregrino e turista é o gasto que fan. Si fora, por exemplo, en vez de un turista ou un excursionista, aquelas persoas que non fan noite en Santiago de Compostela, o gasto diario se reduce a 40 euros. 40 euros, que significa? Pois 20 euros da comida e 20 euros nalgúna tenda de produtos típicos ou non tan típicos para peregrinos. Si estamos promovendo o desenvolvemento local, o que nos interesa finalmente é conseguir niveles de gasto máis elevados, a ser posible con mínimo de turista. Que fai un turista? En primeiro lugar, e sobre todo, visitar a Catedral de Santiago de Compostela. Ese é o núcleo da visita e o factor que fai que unha parte da población veña a Santiago de Compostela. Seguinte actividade, pasear polo centro da cidade, son as dúas principais actividades e hasta ahora non gastamos un duro. Vedes que eu son un tipo maior, sigo hablando de duros. E hai dúas actividades que xeneran ingresos, que son comer en algún restaurante da cidade e ir de compras. Non participan, non acuden en esencial aos museos, non son relevantes para as visitas aos museos que existen na cidade en este momento e non asisten a ninguna actividade cultural. Por tanto, esa cidade vibrante, estimulante, aberta que temos non constituye un recurso que conecte ou se vincule á actividade turística. De feito, cando miramos o ocio nocturno, obviamente, os peregrinos, en este caso son os excursionistas, non participan do ocio nocturno, e os turistas moi modestamente. A pesar de que temos o único bar de España que ten dous premios Goya. Sabedes por aí? O Atlántico. En dúas ocasións, Luis Tosar dedicou os seus premios Goyas a xente do Atlántico. Seguramente algún pensaba que se refería ao mar, non era o mar, era o Atlántico. Sin embargo, o ocio nocturno
é unha das actividades pouco practicadas polos turistas que hai na cidade, tampouco as excursións fora da cidade ou participar en visitas guiadas. Por tanto, isto delimita algúns dos límites para incrementar o gasto, para xenerar emprego, para fixar rentas a partir do turismo dentro da cidade. Outro dos factores que influyen no modelo turístico de Santiago de Compostela, que influyen radicalmente, é a dependencia dos low cost. Como vedes aquí, máis que ninguna outra cidade, prácticamente o 90% do tráfico aéreo en Santiago de Compostela, das plazas de visitantes aéreos, son plazas en low cost. Que é o problema do low cost? O low cost facilitou o proceso de transición en Santiago de Compostela de unha economía basada nos estudiantes, que ocupaba un gran número de hostales no centro de Santiago de Compostela, e unha economía basada no turismo. Os hotéis de Santiago de Compostela, para a maior parte de vos, quizá non notárades, normalmente non durmes en hotéis na tua propia cidade, pero son extraordinariamente baratos para a calidade que teñen. E isto como consecuencia de un nivel de competitividade moi elevado. Este nivel de competitividade é dependente dos turistas que traen as low cost. Por tanto, a capacidade das low cost de absorber as rentas que xenera o turismo en Santiago de Compostela é moi elevada. Se non somos capaces de diversificar as fontes de aprovisionamento de turistas, seremos moi dependentes ou estaremos en unha situación de enfrentar cierto problema social se o gran número de hotéis que se distribuyen por toda a zona bella non teñen suministro de pasaxeros aéreos. Por tanto, un dos problemas é diversificar os medios de chegada dos turistas para reducir a dependencia dos low cost ou, en todo caso, non aumentar a dependencia dos low cost. Ben, unha das reflexións sobre o turismo era, como decía ao principio, que o turismo ten efectos positivos, pero tamén ten efectos negativos. Un dos obxectos destes procesos de participación é reflexionar sobre o conxunto e elexir un determinado mix de beneficios e de perxuicios, ver hasta onde queremos desenvolver e ver onde queremos frenar, cambiar, modular ese modelo turístico. Entre os efectos positivos están os máis evidentes: xeración de ingresos, xeración de tasas municipais, movilización de investimento privado e que este investimento privado tire de outras industrias locais, carpinterías, construcción, suministros diversos, etc., que sexa unha excusa ou razón para a mellora de determinadas infraestructuras, sempre cando estas infraestructuras estén axustadas no seu coste e non formen parte de procesos de investimento especulativos en base a arquitectos estrela que provoquen un coste excesivo que logo a cidade non poda asumir. E se alguén me va a dicir se este modelo está agotado, esta mañá o comentábamos, en Vigo acaban de retomar o proxecto de facer a estación de Tom Mine, unha de nova arquitectura espectacular a unos costes carísimos que dificilmente se poden justificar por os rendimentos que deixe o tren. E además é curioso que teñamos a estación de Tom Mine, pero non teñamos a continuación da vía a Portugal. O sea, temos tren, temos estación, pero non temos tren. Outro dos beneficios en caso de cidades históricas é, por exemplo, o caso da menor estacionalidade do turismo, da afluencia de maiores recursos para a comercialización do patrimonio, ou de como ese turismo pode facilitar a comercialización de produtos locais. E pode facilitar a comercialización de produtos locais cando menos en dous sentidos. En primeiro lugar, porque hai unha maior masa de consumo dentro de ese mercado local e, por tanto, pode facilitar a afluencia. E outra, porque cando chegan os turistas normalmente descubren unha serie de produtos locais. Existe a posibilidade de que se aficionen ou lle gusten eses produtos locais e que posteriormente sexamos quen de suministrarlos no seu lugar de orixe. Sobre todo cando existe unha determinada concentración. Unha parte fundamental do turismo aquí procede de lugares co que estemos conexións aéreas, Madrid e Barcelona, por exemplo, e, por tanto, podemos suministrarlle ali unha parte dos produtos que descubriron e lles gustaron durante a visita turística. Por tanto, abre tamén oportunidades para outros desenvolvementos que non son directamente turísticos.
Problemas, aumenta o custo da vida a nivel local, aumenta o custo da vida cando acudimos a tomar un café, cando acudimos aos restaurantes, cando acudimos ás tendas, etc. etc. Produce un aumento do prezo da vivenda e especulación inmobiliaria, sobre todo, se non digamos se esta especulación inmobiliaria é facilitada ou alentada por determinadas normativas públicas. Isto é un dos factores que provoca, por exemplo, que os santiagueses vivamos todos en Bertamirán Solteo, Milladoiro, etc. Un proceso de saída e de despoboamento, este é un dos grandes riscos dos cascos históricos, do de Santiago de Compostela en particular, de despoboamento, de saída da vida e de conversión do casco histórico en unha especie de espectáculo. O risco que corre o casco histórico de Santiago de Compostela é o que expresa o edificio este que pecha a Plaza de Platerías, este que sabedes que ten 1,70 m de fondo e que é o que en arquitectura chaman unha fachada telón. En realidad non se fai para ser habitado, se fai para decorar a plaza. Isto pode ser a metáfora do conxunto do casco histórico se non somos capaces de manter poboación e actividade en él. Ou pode ocurrir que se sustituya a artesanía ou incluso a arte local xenuino por aquel que se produce industrialmente. Moitas das cousas que se venden en Santiago de Compostela deixan un pequeno marxen comercial, pero é artesanía producida en unha industria de xollería, por exemplo, situada en calquera lugar, e que non xenera excesivos empregos en Santiago de Compostela. Algunos impactos máis que compre discutir son aqueles que poden, por un lado, os impactos sociais, obviamente, está a xeración de emprego, en determinados casos, incluso xeración de empregos cualificados, están os valores do intercambio cultural. Santiago de Compostela pode ser descoberta a través do turismo e iso pode provocar que determinada xente quera vivir aquí. Unha das características, por exemplo, interesantes de Santiago de Compostela, que teñen que ver con ese atractivo, ilustraba moi ben Alfonso Zarauza, o director de cine, que decía que unha das ventaxas de vivir en Santiago de Compostela era que, por exemplo, el ten 8 directores de fotografía de nivel internacional vivindo en Santiago de Compostela e ningún é de aquí. É a cidade a que atrae ese tipo de recursos. Entón, esta capacidade de descubrir a cidade a través do turismo e de fixar recursos altamente cualificados é unha externalidade, un efecto directo do turismo que pode incidir en esa capacidade de innovación que ten a economía local. Pode provocar ou pode producir máis facilmente que se canalice o investimento cara á preservación do patrimonio, cara á preservación dos recursos da cidade. E, en cambio, pode provocar outra serie de efectos que, en determinados casos, cando o turismo crece moito, son significativos. Desplazamento das culturas locais, desplazamento dos locais de determinados espacios. Fai non tantos anos non era estrano, por exemplo, ver aos nenos xogar ao fútbol na Plaza da Quintana. Hoxe en día dificilmente o veredes. Dificilmente veredes nenos, de feito, viven poucos na zona vella. Por tanto, os locais van sendo desplazados destes espacios. E máis, a zona vella, que era unha zona moi ocupada por estudiantes e que eran unha parte fundamental da realidade desa zona vella, corre o risco de verse desplazados como consecuencia de un fenómeno aínda emerxente en Santiago de Compostela, pero que compra analizar, que son os apartamentos turísticos, e que provocan incremento do precio das vivendas, desplazamento dos locais e tamén en determinados bloques o que producen é posibilidade de ruidos que provocan que a xente se vaya a vivir a outras zonas onde non haxa este tipo de problemas. Vandalismo turístico. Ese vandalismo turístico pode ter distintos niveis. Esos niveis van desde o que pasou en alguna ocasión en Santiago de Compostela, da turista italiana que se subiu á fachada de San Martín Pinario e tirou un dos santos que había ali. Ela quedou tamén. Ese tipo de actividades ou pode chegar aos niveles que se alcanzan en Barcelona, donde fai un par de anos unha protesta da Embaixada Española en Londres porque a publicidade dunha axencia de viaxes ofrecía vos
en Ryanair a Barcelona, sin hotel, e a publicidade decía pelea garantizada. Como garantizaban a pelea, non lo sé. Pero dá idea de hasta que punto pode generarse problemas ou malestar para os residentes nas cidades cando o turismo non é suficientemente xestionado. E, por outro lado, existen impactos ambientais, no noso caso, teñen que ver ca preservación do patrimonio, fundamentalmente. Con que alternativas poderíamos afrontar esta serie de problemas? Unha delas, para as que Santiago de Compostela eu creo que está especialmente ben dotado, ten que ver co turismo educativo. A que nos referimos con turismo educativo? Pues, por exemplo, nos referimos a turismo idiomático. Por que Santiago de Compostela está ben dotada para o turismo idiomático? Por varias razóns. Porque os turistas, entre outras cousas, se moven en círculos de proximidade. Cuanto máis cerca este o destino, máis probabilidade de visita. É probable que un inglés vaya varias veces á Costa do Sol e é bastante pouco probable que vaya alguna vez na súa vida a Australia. Como é bastante pouco probable que a maioría de nós vayamos a Australia. Vamos a destinos que son relativamente confortables e vamos moi pouco a destinos que son moi lonxanos, sobre todo cando son determinado tipo de viaxes. Entón, se nos vamos a aprender español en Europa, non existe ningún competidor que non sexa España. Argentina, por exemplo, é un competidor relativamente importante en Estados Unidos, pero está moito máis longe, por tanto, o mercado europeo, a unha parte do mercado asiático e mesmo unha parte do mercado dos países árabes, que son poucos, pero xeneran un nivel de gasto moi elevado, é facilmente canalizable por España. En España hai un par de destinos que están fortemente consolidados en turismo idiomático, son fundamentalmente Granada e Salamanca, algunos que teñen un gran potencial. Fixademos, en Granada hai 40.000 estudiantes idiomáticos ao ano, en Salamanca hai 20.000, en Santiago hai 2.000. Por tanto, temos un potencial de crecemento bastante elevado. Temos dúas virtudes que non teñen eles, e é que en Santiago de Compostela os turistas idiomáticos poden máis facilmente falar español que en Salamanca, onde hai 20.000, ou en Granada, onde hai 40.000, e acaban falando a maior parte do tempo cos que teñen o seu mesmo idioma. Por tanto, a inversión lingüística funciona moito mellor. Aquí temos marxen para medrar sin perder esa posibilidade de inversión lingüística. E temos unha segunda característica que é sustancial, en 2x1. Poden aprender galego de paso. Un dos alumnos que tuve no ano pasado un máster de innovación, un griego, que estuvo unha temporada traballando en Gibraltar, decidiu, de entre todos os másters de innovación de España, decidiu facer o noso porque estaba en Galicia. E iso lle permitía aprender galego e era a súa porta para acceder ao mercado brasileño se algún día decidía emigrar alá. Por tanto, no caso galego existe a posibilidade de aprender paralelamente outros idiomas, galego, para os que existe tamén demanda. Que máis tipo de turismo educativo se pode facer? Erasmus. Estudiantes de Erasmus, isto abre tamén unha posibilidade de colaboración, as dúas o abren, entre unha das principais actividades de Santiago de Compostela, a Universidade, e o Concello de Santiago de Compostela. Que virtude teñen tanto os Erasmus como os estudiantes de turismo idiomático? En primeiro lugar, que están en épocas de absolutamente temporada baixa. Están por períodos longos, 3 semanas, 3 meses, períodos longos. Non importa se é temporada baixa ou temporada alta, normalmente están ademais en temporada alta. O gasto diario é máis pequeno, pero máis distribuído no tempo e, por tanto, o gasto total é máis elevado. Fan máis visitas, máis actividades, salen por as noites, consumen nas tendas e supermercados, etc., e, ao final, a creación de actividade económica é máis elevada. Segunda característica, sus papás vienen a verlos. E entonces os papás veñen e durmen en hoteles vos e van aos restaurantes e fan un montón de actividades cos fillos, os seus amigos veñen a velos. Por tanto, o efecto inducido deste tipo de turismo é elevadísimo. E moita xente das que ven como Erasmus ou turista idiomática volve anos despois a visitar a cidade, volve con amigos, volve cos fillos, etc., etc.
ou incluso turismo que poda estar vinculado directamente a actividades formativas de elevado nivel. Cada vez máis, por exemplo, os estudiantes de grado van a ser estudiantes da propia cidade, cada vez máis. E en Santiago de Compostela observamos que a diversidade de orígenes dos estudiantes é cada vez menor, donde aumenta radicalmente nos estudiantes de máster, ou de posgrado, ou de doutoramento. Os estudiantes, en este caso, que asumen que esta é a porta para o mercado laboral, sí que fan unha evaluación máis selectiva de cal é o máster que realmente lle interesa e elixen entre todo o territorio nacional. Por tanto, ser capaces de ofrecer másters competitivos va a ser unha fonte de atracción de poboación cualificada para as cidades e os territorios. Que máis cosas podemos facer? Vincular cultura e turismo. Eses dous mundos que aquí aparecen separados. Por exemplo, cando un mira na página de turismo de Santiago de Compostela, ve unha serie de eventos, non só en Santiago de Compostela, sino na Estrada, en Teo, en outros concellos limítrofes, pero ve unha parte bastante limitada de esa oferta, sobre todo que é oferta institucional, ve sobre todo que é a oferta de Santiago de Compostela, a oferta do Concello da Estrada, do Concello de Ames, etc., pero de toda esa vitalidade de cousas que ofrecen asociacións, colectivos, universidade ou outras fontes de actividades en Santiago de Compostela, non aparece unha parte da vitalidade da cidade non é visible para os turistas. Por tanto, un dos retos é como facer visible ese dinamismo e ese carácter vibrante da cidade para os visitantes aos que acollemos. É importante tamén políticas de vivenda que permitan manter a cidade habitada, reducir a expulsión de población cara aos concellos limítrofes, manter o núcleo histórico habitado, que é manter o núcleo histórico dinámico, manter o núcleo histórico como un lugar real donde acontece a vida e non un escenario. Por tanto, no plan da cidade, as políticas teñen que ter unha certa coherencia. As políticas sociais poden acompañar tamén as políticas turísticas ou as políticas de desenvolvemento, como a participación é indispensable para elixir este mix de políticas que queremos, este mix de beneficios e este mix de perxuicios que van asociados a eles. E é importante manter esas características que fan de Santiago unha cidade atractiva, que fan de Santiago unha cidade apasionante. Nos os dous o comentábamos pola mañá, os dous, cando chegamos a Santiago de Compostela, ninguén é de Santiago de Compostela, os dous, cando chegamos a Santiago de Compostela, descubrimos que era a cidade na que queríamos vivir. É unha cidade que chegas e, por lo menos para nós, te enamoras dela. Esa característica de enamorarte da cidade é unha característica que hai que manter, é unha característica que hai que manter para que as xeracións novas teñan un proxecto de vida en esta cidade, para que queiran facer cousas en esta cidade, para que outros cheguen, para que esa diversidade se manteña, para que o talento este radicado aquí facilitando ese proceso tan difícil de innovación, moi fácil de enunciar, moito máis difícil de executar. E políticas, como decía, participativas que nos permitan establecer en común que modelo de cidade queremos e que además capten a creatividade de todos. Cando poñemos esa creatividade en riba da mesa? Cando nos preguntan, cando nos ofrecen, cando nos propoñen un diálogo, cando confían en nós para propoñer cousas novas. Por tanto, unha das cousas que ten que facer Santiago de Compostela é confiar a través de procesos participativos na súa cidadanía para propoñer as estrategias que van a definir o futuro. Moitas grazas ao profesor Gonzalo por esta exposición de turismo e desenvolvemento. Demos as grazas.